Ola María, que nos propós hoxe? Pois hoxe imos falar un pouco do Premio Merlín de Literatura Infantil deste ano, 2018, uh -huh. que se titula Cusuma e o seu autor Héctor Cajaraville, uh -huh. que é precisamente daqui de, de Santiago. De Santiago, iba a xa decir. Sí, e non sei sé de onde saca o tempo. Porque bueno, sabes que os que fai moitísimas cousas, claro. escribe moito, gaña premios e finalista sempre sempre eu tamén sobra, sempre me pregunta sempre... desta de xente que fai moitas cousas, pero claro, tamén eu creo que teñen moito moita valor, capacidade, moita capacidade e moita capacidade. Uh -huh. Bueno, pois pues neste caso Kusuma é unha faisán, é unha faisán asiática uh -huh. que, bueno, ten que escapar da terra onde vive por culpa nosa por culpa da acción dos humanos. Bueno, eu creo que é un tema de, de moita actualidade. Sí, pois non? espera que ainda ten máis actualidade. E a cuestión é que ten que escapar dali, entón decide buscar un futuro mellor para ela e para os 12 pitos que está esperando, pero ten unha rolada, e chega a instalarse pois aquí en Galicia. E chega unha fraga, pero que pasa? mm, xa sabes que somos un pouco o que non coñecemos e o que ven de fora sempre o vemos de unha forma sempre desconfiamos sí, sí, moito, sí, sí, non? Bueno, pois pues ela uh, con quen primeiro se relaciona que unha serpe que que está ali na fraga, pois esa serpe xa lle xa lle avisa, mm, ter problemas, Cuida, eh. Cuidado pro coas animas, animais <laughs> desta de terra. Efectivamente, vas ter problemas porque, pero ao seguro... mesmo tempo é un pouco, pois pues bueno, eso, é unha historia de aventuras, de cooperación, de amizade, pero tamén da situación pois, dos que estamos inmigrantes, vi, que estamos vivindo na actualidade. E de, de, como recibimos... Pero unha for, boa forma de explicarlo, é sobre todo para, para os, o, para, para sí, os mozos. Sí, porque isto realmente para rapaces depende, eu sempre digo que depende dos lectores que sexan, pero uh -huh. oito, dez anos... Pois pues, creo que pode, deben lelo. Un tema moi da actualidade, verdad? Ademais, con, uh -huh. un, eh, con un premio como é o Merlín, xa por diante unha boa proposta. Pois xa o saben, non, non esquezan, para os nenos a partir dos sí, oito, oito, de sanos, oito anos, sí. Que o suma. seguro que o disfrutan. Sí.